Cambio de teléfono. Vale. Pues, non sei por que dicían Elvira máis Kevin que era tan complicado, porque... É ben... Oye, que levo toda a tarde perdida con este asunto, Por favor, como usted xa falei 10 veces, polo menos. É que o seu compañeiro quinto, home, que lle coñezo a voz. Pero será tan difícil, eu que quero é darme de baixa, baixa, entende? Como que lle dé a almohadilla? Que é iso de darlle a almohadilla? Chino, como vas? Moi ben, agora queren que lle dé a almohadilla, pero xa prácticamente xa está feito. Ainda vas por aí? Lévala clara. Xa, pero mire, o da almohadilla que é o 6 ou o 8? Dixo pola forma. É o cuadradiño ese de abaixo. É logo porque non lle chaman cuadradiño, home, que é moito máis fácil. Estiven así 7 horas e non conseguín nada. Pero non vou deixar que me gañen dun xeito tan doado. Levo marcado o 2 70 veces, señorita. Sí. Estou á espera, claro. Claro que me manteño á espera. Que vou facer? Que faz mucho? Nada, caralladiñas. E tal, estou intentando darme de baixa da miña compañía telefónica. Ai, mira que gracioso que se paga un tipo, Que mandar, manchiño. É en serio, Vale? A ver, Moncho, por favor, non seas tulo, sácate diso. Moncho, colga que ainda estás a tempo. Non, diso nada, Non vou parar ata conseguilo, Estás sistema, estás perdido. Sí, home, que sí. Eu teño un amigo que xogou comigo na Liga da Costa, que sei que ten un curmán que conoce a un tipo que sabe dun caso que puido facelo, que conseguiu darse de Bueno, baixo. se se puido, eu tamén podo. Sí, pero a que prezo? Sei que quedou todo perdido. E isto sei que acontece en todas as partes do mundo. Efectivamente. Ti por que pensas que Finlandia ten o índice de suicidios máis alto do mundo? Por qué? Porque resulta que os finlandeses dalles por aí e queren darse de baixa da súa compañía telefónica. E iso é o que os leva a querer morrer. Merda, sabedes que vos digo? Que non vou parar ata conseguilo. Chao. Velo aí, vai. Pobre home. Falar co encargado, Porque carallo, chámelle responsable, chámelle o que queira, pero xa lle dei 4 veces ou 5 a almohadilla, E agora a música esta. Moncho, xa che teño dito que non quero que fales en horas de traballo por teléfono, e menos para asuntos personais, como se te estás morrendo. Dame igual, non me contes historias. Don Anselmo, estou intentando darme de baixa da miña compañía telefónica. Como? Perdón. Non sabía, o que non entendo. Fala despacio, amor. Xa me estou facendo un experto en acento ecuatoriano. Xa casi distingo de que cidades son e todo. E todos están educados. Que educación hai alá en Ecuador, en Venezuela, eso. Persevera, Moncho, persevera, non desfallezcas. Isto é unha loita que non é só túa, é por todo o xénero humano. Sí, Yamilé, sí, estou aquí á espera. Sí, non te preocupes, Sí, Micos. A verdade é que xa entendes galego de carallo, Yamilé. Non me extraña con que lo vamos falado eu máis ti. Papá, admiro a túa forza de vontade, pero o que estás facendo é unha tolería, Será para tanto. Mira, papá, todos nacemos cunha compañía de teléfonos metidas dentro. Iso non o podes cambiar. Iso é como se o quixese ir á universidade ou quixese facer ecuacións. E dalle, outra vaca no millo. Teño que aguantar un pouco máis, estou moi cerca. Sí, claro que espero, sí, gracias. Mira, conseguino. Vanme pasar con cargado. Moi ben. Teño que dar as baixas. O príncipe da telefonía móvil. Hola, amigo. Merda, que deixen batería. Velo, se non é por unha cousa e pola outra, eles sempre gañan. A limpo e honrado, haberá moita xente que me gañe, non digo que non. Pero a teimudo moi poucos, moi poucos. Hai que armarse para a batalla final. Sí, Elena, sí, doulle a almohadilla e manteño má espera. Si será por esperarme. Dúas baterías a maiores. Un termo cheo de café, para non quedar dormido. O gran dicionario de expresións latinoamericanas para entenderme con eles, que falta fai. Estou no sitio da casa que ten máis cobertura. Non che vai valer de
lle saia das pelotas, non, home, non. Isto xa nos pasou a todos os que o intentamos, Monchiño. Bueno, pasaríamos, pero isto non vai quedar así, A mí non me vacilan. A ver unha cousa. Ti o que queres é amolalos. Que pasen polo que pasaches ti, que sufran, non é? Sí, é o que quero, sí. Pois colga e dame o teléfono. Non, home, non. Colga! Que faz? Home, espera. Hola, sí, que tal? Mira unha cousa, señorita. Quería mercar 15 teléfonos móviles, sí. E ademais quería dar 15 altas de liña de ADSL, de alta velocidade, da máis alta que teñan, que corra moitísimo. Non reparen gastos, pero unha cousiña, devólvame vostede a chamada, por favor, señorita, que teño pouco saldo. Pero pupo as pallas, e fixeche la cama no chan, e mollache la berberechiña, que a tiña sequiña dobrada. Agora pulse 2. A mí me gusta el pepe. Delle almohadilla. Agora 2. Outra vez o 2. Outra vez o 2. Asterisco. Asterisco. O 2. Almohadilla. Non se retire. Un momento. Que ben estou pasando, Moncho. Hola, buenas tardes. Non se retire. Asterisco. Almohadilla. Outra vez o 2. Outra vez o 2. Hola, Rafi. Sí, manteñas á espera, sí. Mire, vou contar un chiste. Sabe o que lle di un feixe de erva a outro? Estamos apañados. Sí, e agora, o momento da cancionciña. Aí vai. Cada día almohadilla, almohadilla, cada día... A Moncho, en vez de entrar así tan alegremente... Podía, sí, pero agora xa tarde para rectificar. Non importa, atendede, vou ao asunto. Acabo de estar tomando un gitonis co meu amigo Alvarito. E contoume que contrataron como membro dun xurado para o primeiro festival de... Era un videoclip comigo de cantante. Exactly, yes. Culicuá. José, Otero de Lameiro. E pensaredes que don Anselmo quitou da cabeza a idea do videoclip despois de escoitar o rap de Kevin José. Error. Segundo el, o que importa no mundo da música non son as cancións, ese é o de menos. O importante é o look. A partir o premio 50-50, así a medias, ou como vai o tempo? Non, el leva todos os cartos. Como vai levar todos os cartos? É ti que sacas en limpo de todo isto. É que acabo de sacar en limpo de todo isto. Pois gaño unha carreira musical, mamá, no mundo da música. Parece che pouco que... Era visto que era un payaso. Que... Tengo un radio cassé deses que graban en cintas. Ímolo facer de maneira analóxica. Spielberg Steven ou... O videoclip vai no gravar do Anselmo. E deixar a cámara al grito. Chica, non hai ninguén como a don Anselmo que vai entender a un mozo rural e desnortado como a mí. Motherfucker. Rural, desnortado, e ainda por riba parvo perdido. Tampouco tens que ser tan talento oculto para o rap e leva-o a colocarse no top 10 do hit parade internacional, entende? Que payaso, cala a boca, anda. Se Kevin, que talento vai ter Kevin? Non sabe nin cantar, nin bailar. Que non sabe nin vestirse el só, por favor. Que pon o zapato no pé que non é. E que? Pois mira Lady Gaga igual que él. Mira onde chegou Lady Gaga. Oh! A pensar que esa prea pretende sustituir a divina Madonna no trono do pop internacional. Por favor, home. Mala chispa goma a tía esa maxanai que pariu. Home, que é verdade. Se ainda me dixe a mi Whitehouse, sabes que Dios a teña na gloria. Dios. Outro agortoiro. Vamos a ver, a mi viciosa perdida fea como co do mandril, non mamor. Como dije? Xa está retirando o que acabas de decir. Nunca! Madonna me se portou... Aforro contar como acabou a cousa, E máis, nin siquiera vou contar como se fixo o videoclip. Mellor... Kevin José, o rapeiro de Lameiro. Atiende, el rompero de la... Ajá. Que mi toda en realidad le da
miñas fantasías, extremonías. Neste atraso de Lameiro, meu nome é Kevin José, o rapeiro de Lameiro. Kevin José, o rapeiro de Lameiro, no galiñeiro. Isto é outra cousa, non sei como se chama, pero sei que é un obxeto con pouco xeito. Ese é toda a liberdad, e te la digo como te la siento. O meu nome é Kevin, a cabeza non me para, a mente me traballa, e dentro de mi subconsciente os cabalos tipo pony, lo que han perseguido. Non me chames a Portoiro, era visto. O meu nome é Kevin. Non teño palabras. Lástima que o resultado quedase moi por debaixo das expectativas de don Anselmo. Este que me fixo perder o tempo coa parvada esa do rap. Que eu fixo o que vostede me mandou, Pois mal feito. Un artista ten que ter estilo e personalidade propios. Non me extraña nada que a Alvarito non lle gustase. Pois... Ademais, xa topei unha cantadora de auténtica raza de Lameiro. Vai ser a sensación. Sé como tú tienes la cabeza, en vez de cerebro, tú tienes cerveza. Te pasas el día en el botellón. Un día de estos te va a dar algo en el corazón. Digo,